disculpar a ausencia pois, do delegado territorial, que tamén está acompañando o presidente e a conselleira, disculpar tamén a Elena Candia, que tamén iba a vir, que parte, a Elena Candia aquí xoga o certo papel, porque parte do que esta infraestructura se debe a ela cando foi presidenta da Diputación, que deu unha cantidad importante para facer o edificio. E que tampouco non pode ir porque ten unha importante votación a unha, ás 13 horas, e, polo tanto, pois, con estes disculpas e con o agradecemento da presencia, facendo excesivo o agradecemento aos compañeros dos alcaldes que sin eles isto non sería posible, porque se necesita pois, unha conxunción bueno, de concellos para poder facer esta agrupación que vai a levar, o que leva pois, a que en estes momentos Quiroga pois, teña un centro bueno, un centro e unha formación, unha especialidade, un servicio